cos deportes. Siradela, Alía Secovento e Omar na Pituza Sabín levándose a Seraldo Trofeo. O vento e o mar foron da man na segunda xornada do trofeo Pitusa Sabín, ofrecendo un espectáculo brillante de competición, onde a media da componente meteorolóxica mantivos en 16 nos de intensidade chegando a cada rachas de 19 e 25. Esta circunstancia foi moi ben aproveitada por un barco local, o Xiradela de Francisco Gude e César Álvarez, que se levaron finalmente esta cuarta edición do trofeo Pitusa Sabín e a trisésimo regata Mar de Finisterre. O veleiro de Portosín venceu tamén na súa división unificada dos cruceiros regata, cunha segunda praza para outro barco portosinense, o arroutado de José Manuel Pérez, sendo o terceiro oral grupo Galiplán de Pedro Pazos do Real Club Náutico de San Senso. Nos cruceiro o trofeo levou no outro barco de San Senso, Cirala I de Ramón Barreiro. Segundo foi Camping Ría de Arosa de José Manuel Pombar do Club Náutico Boiro e terceiro Pico Norte de José Manuel Castro tamén de Boiro. Houbo premios para a costeira de A2 do sábado, que forma parte do Circuito Rías Baixas da Especialidade, sendo posto dourado para o menudeta de Vítor Carrión do Real Club Náutico de Vigo. Segundo foi o Entropía de Jorge Arán do Real Club Náutico Porto Sin, Levado a caña por Fernando González, e terceiro o Q Talento Consultores de Javier Rey do Monte Real Club de Yates de Bayona. A entrega de premios celebrouse no salón principal do Real Club Náutico de Portosín, coa presenza de Dominga Sabin e Jacinto Hernández, patrocinadores do trofeo, así como o alcalde de Porto do Son, Luis Ojo, os conselleiros de Deportes e Medio Ambiente, Manel Leán e Antonio Romero, respectivamente, e os directivos de Portosín, Fernando González, Pepa Castro e José García.